Como xa informábamos hai unha semana, Xavier, Pablo e Daría, tres xoves talentos do Círculo Chantadino de Xadrez, xogarán no Campeonato Galego despois de impoñerse no Provincial de Lugo, xogado na cidade da Muralla. A semana pasada acudimos ás instalacións do club onde estaban case todos os que participaron no Provincial. Ali estaban adestrando para prepararse para a seguinte prova. En sub-8 pasou no segundo posto Xavier Pérez, acadando un gran nivel de xogo. Que tal? Como foi difícil? Bastante fácil. Había bon nivel? Sí. E bueno, agora vas xogar o Campeonato Galego, que tal? Estás xa preparado? Vas a entrenar moito? Sí. Bueno, estás contento por ir ao Campeonato Galego? Sí. E que pensas, poderás ganar ali? Como será aquilo? Creo que va a ser bastante difícil. Porque ahora cada vez que vas pasando de nivel, siempre que van quedando os mellores, non? Sí. Pero bueno, tienen ellos ter medo? No. Pues nada, moito ánimo. ¿Eh? Vale. Tamén tiveron unha boa actuación Jonathan Varela e Isaac Pardo, clasificados de quinto e sexto posto. Xa en sub-10 pasou ao Campeonato Galego Pablo Fernández, que recoñeceu o difícil que foi pasar esta prova, aínda que xa non é a primeira vez que pasa ao Provincial. Sí, bastante difícil. Estou a punto de perder unha partida, pero consegui ganarla. Bueno, e ahora clasificado para o Campeonato Galego, gratis, que maravilla, non? Sí, é verdade que sí. Contento. E como se presenta ahora o campeonato? Terás que entrenar moito hasta lá, non? Xa, hai que entrenar moito, como ir mal cos meus primos, con todo. Porque, bueno, ahora vai subindo o escalón, vai subindo o nivel, non será moi fácil lá, non? Xa, xa que me foi difícil imaginar lá. Teño que poñar máis pilas. Bueno, pois veña, moito ánimo e moita suerte. Vale, gracias. En sub-12 foi Daría a que acadou pase ao galego, que non perdeu ninguna partida. No, pero fixen dúas tablas, creo. Foi bastante difícil porque as tiñas perdidas, entonces veume a fuerte e deronme tablas. Bueno, pero conseguiste sair unha cómoda plaza para o Campeonato Galego. Sí, a verdade é que sí. Foi moi difícil, a verdade. Bueno, é hora de entrenar e prepararse xa para o Campeonato Galego. Sí, cos meus primos e o meu irmão, por internet, no chess tamén. Con demais xente dos outros países. Bueno, será un pouco máis difícil, porque agora vai subindo o escalón, será máis difícil agora o Campeonato de Liga. Sí, supoño. Veñen máis rivales de outras provincias, entonces creo que sí, que vai ser moi difícil. Bueno, pois nada, moita suerte. Gracias. Nesta categoría foi terceiro Antón Pardo, que só perdeu unha partida. En sub-14 quedou campeón Alejandro Fernández pese a xogar cos absolutos. Dende logo, unha boa noticia todos estes resultados para o xadrez chantadino, que conta cunha canteira de luxo e, dende logo, chea de futuras promesas.